O concerto do Grupo Treixadura este vindeiro domingo na Praza Castelao, dentro do programa das Festas do Carme, marcará o inicio das actividades lúdico-festivas deste verán en Rianxo. Pero non será a única. O Concello ten deseñado un amplo programa de actos. Entre as máis destacadas, a celebración un ano máis dunha nova edición da Feira do Libro. Vaise celebrar unha nova edición da Feira do Libro, celebrarase entre o 22 e o 25 de xullo no Campo de Arriba, e abarcará, a verdade, diversas actividades culturais. Os eventos gastronómicos tamén terán unha destacada presenza na programación, coas festas de exaltación da Xouba e do Mexillón ou a festa de produtos do mar e do río de Leiro. Temos tamén diferentes eventos gastronómicos ao longo de todo o verán, como pode ser a Feira do Mexillón ou a Feira da Xouba, e mesmo tamén a feira gastronómica de Leiro, que en este caso abarcará, será sobre produtos tanto do río como do mar. Tamén destacan neste mes de xullo as festas de Taragoña e do Araño, o Festival de Música Alternativa Entre os Pinos, o ciclo de bandas ou os festivais da Lúa, Titiriberia ou Noites de Jazz. Xa en agosto haberá tamén dúas sesións de noites de cine, música na noite, e tamén se fará, como a todos os anos, unha xornada de observación astronómica. As persoas interesadas poderán obter máis información de cada un dos eventos a través das propias redes sociais do Concello, en Facebook, Instagram ou na propia páxina web municipal, www.rianxo.gal.